Creo que non tería problema en ser doador de órganos cando morra. Será unha maneira de seguir vivo. Si, pero a pesar de ser doador, non todos podemos selo á hora da verdade. Deben darse unha serie de circunstancias determinadas. Será o equipo médico quen valorará os órganos e tecidos que poden ser útiles. Tamén hai persoas que doan os seus órganos en vida a un familiar ou a un coñecido. O risco do doador é moi baixo e as garantías de éxito moi altas. Si, pero para iso, entre outras condicións, hai que ser maior de idade. Que pasa, rapaces? Seica non tedes clase? Acabamos de saír dun exame. Estamos falando das doazóns. Ti que pensas diso, profe? Eu hai máis de 20 anos que teño a tarxeta de doador. Mirádea, lévoa sempre na carteira. E como a fixeches? No instituto, unha vez que viñeron dar unhas charlas, levaba tempo doando sangue e sentín a necesidade de dar un paso máis. Despois fíxenlle saber a miña decisión á miña familia. A verdade é que dende aquela síntome moitísimo mellor. Un pequeno xesto altruísta e solidario que pode salvar varias vidas. Cando cheguei á sala, no instituto, faláronme dun compañeiro ao que lle acababan de facer un trasplante de corazón. Disto hai 3 anos, agora Martín ten unha nova vida, grazas a un doador altruista. Cada día que pasa é un regalo. Non fai exercicio físico vigoroso, pero é feliz, porque sabe valorar mellor ca ninguén a saúde. Despois de 12 anos co ril dun doador anónimo, Alberto está esperando un novo trasplante. Agora vai facer hemodiálise 3 días á semana, 4 horas cada sesión. Pero, como calquera pai, leva o seu fillo ao parque. Aprecia, mellor ca ninguén, o xesto altruísta dos que doan vida. Ser doador cambiarache a vida. Ser doador cambiaralles a vida. Sé eterno, doa a vida.